Nun salón de actos ateigado de pais e familiares, os alumnos que rematan a educación infantil este curso celebraron o seu acto de graduación. En primeiro lugar, os asistentes ao acto puideron ver unha montaxe fotográfica sobre estes tres cursos no colexio onde se puideron ver as actividades que fixeron os cativos, os cumpreanos e un largo etcétera de iniciativas que se levaron a cabo cos nenos. Despois disto e ataviados cos seus respectivos birretes, un a un foron subindo ao escenario a recoller os seus diplomas acompañados das súas familias. Logo disto, todos os rapaces subiron de novo ao escenario para actuar diante dun público moi entregado e facer unha actuación de baile seguindo os pasos que lles marcaban as súas mestras. Pais, nais, avós e demais familiares observaban os rapaces cheos de orgullo. E como non, non podían faltar as sorpresas neste día tan especial para os pequenos. Os nenos agasallaron as súas mestras con varios ramos de flores e varios detalles máis. Un día moi bonito tanto para os nenos como para as familias e as mestras, e que lembrarán durante moito tempo. Deixámolos cun anaco da actuación final do acto.